As empresas de telefonía protagonizan o 38% das queixas que presentan os lucenses no Instituto Galego do Consumo e da Competencia. En segundo lugar, as eléctricas levan o 15% das reclamacións. Os consumidores denuncian todo tipo de prácticas abusivas por parte das grandes compañías e ante as que se sinten indefensos. Por iso, cando na Oficina Lucense de Consumo consiguen gañar algún proceso, sinten que o seu traballo é gratificante, porque lle devolven ao cidadán os seus dereitos. Pero que hai que facer cando un consumidor se sinte agraviado? Presentar a reclamación previa ante a propia empresa, porque unha das obrigas que teñen as empresas no que é o dereito do consumo é de facilitar unha resposta adecuada, o sea, específica para esa queixa no prazo dun mes. No caso de que non nos contestasen, entonces é cando debemos vir a consumo. Posta a reclamación, Consumo tenta resolver o conflito por varias vías. Un intento de mediación, intentando chegar a unha conciliación, a un acordo amistoso, e moitas veces pois eso leva aparellado actuacións de inspección. Pode haber tamén unha vía paralela que é a da arbitraxe de consumo, que se pode acudir a ela cando as dúas partes, o sea, o reclamante máis o reclamado, están de acordo en someter esa controversia ao criterio dun terceiro imparcial, que decide sobre esa controversia, emite un laudo arbitral que ten, neste caso, sí, carácter de sentencia. O traballo da Oficina Lucense do Instituto Galego do Consumo non é baldío. Anualmente impoñen sancións por infraccións por un importe que ascende ao 1.000.000 de euros.